E en asuntos de urxencia... Unha moción de urxencia. Hai unha moción, hai a proposta de declarar urxente unha determinada moción do grupo do BNG. Non, é presentada polo BNG e polo PSOE, creo que poden pasárnosla. Sí. Vais a debatir a urgencia, non? Poden empezar primeiro un grupo e depois outro. Rapidamente. Non, os dous, os queréis, Tanto ten. Bueno, quede claro que é unha moción que ao final decidimos presentala conxuntamente porque íbamos presentar os dous a mesma moción que nos chegara desde Carballedo e decidimos presentala conxuntamente precisamente pola hora que é, non? Que ben chega debatir unha que apoyernos a debatir dúas. En todo caso, dicir que é unha moción de urxencia dado que, no noso caso, polo menos, tiñamos xa unha moción preparada para presentala pola vía ordinaria, pero parecía que había un acordo en Carballedo, da Corporación, para facer a proposta dende ali, co cal cambiamos na última hora e non a presentamos. O que pasa que logo despois, unha vez que o Sergas e a Xunta se enterou de que había movimentos para intentar evitar que lles pecharan o consultorio de Castro, decidiron ao día siguiente xa, pois, unha vez que acabaron as consultas, desmantelar todo e pechar o centro. Co cal estaba a orden do día xa feita, convocado o pleno, e vimos obrigados a presentar esta moción por urxencia. Tamén é certo que non pode esperar a debatilo no próximo pleno, dado que, lóxicamente, é un pouco o mismo que pasou en Portomarín. Trátase de eliminar un médico e pasaría, neste momento, de atender 530 cartillas cada un, neste momento, a atender 800 cada un dos dous médicos que quedan, e unha vez pasado un mes parecenos que non tería sentido ou que sería moi difícil revertir a situación. Ora estamos a tempo, hai uns días somente que pasou isto, co cal por iso traemos esta moción aquí para o seu debate e se se aproba que entre en razón na Xunta e nos Sergas e revirtan a situación. Para incidir na motivación da urxencia, bueno, totalmente de acordo co que acaba de dicir o voceiro do Bloque Nacionalista Galego, pero que, ademais, si é urxente por toda a situación que se deu, máis o é nun medio rural, como é Castro de Carballedo, cunha poboación envellecida e porque, ademais, non só supón o peche dun consultorio, sino que detrás desto pois virán a perda de outros servicios, tal e como pode ser ter unha farmacia aberta ou outros servizos que van ligados, vinculados a un consultorio médico. Pero, sobre todo, por esa poboación envellecida que, ademais, en Castro sabemos, os que coñecemos a zona, pois que teñen un acceso máis dificultoso, toda a zona de Peares e demais, que non é o mesmo achegarse a Castro que achegarse ata Barrela. Polo tanto, atendendo a disminución de poboación no rural e atendendo tamén o envellecemento da mesma, creemos que unha vez que xa se produciu a perda do servicio, pero que aínda está moi próxima, isto ten un carácter de hai uns días atrás, posto que no pleno de Carballedo foi aprobada esa iniciativa por unanimidade, que así se nos traslada para traer tamén a este pleno, pois esa é a motivación para pedirlles a aprobación da urxencia e o posterior debate e votación. Nos votamos a urgencia, non? Vamos a votar a urgencia. Votos a favor da urgencia? Unanimidade. Pois pasamos a debatila. Non sei que quero dos dous que empece. É igual, moi breve para non repetirnos, non? Porque incluso moito do debate que temos aquí démolo antes co tema, co problema de Portomarín. É un problema moi parecido, dado que as políticas con respecto á educación e con respecto á sanidade van na mesma liña, non? Aquí trátase, como dicía antes, non de que se peche un consultorio, que tamén, senón que, ao final, pérdese un médico no concello. Para as mesmas cartillas, pérdese un médico. Co cal pasará de haber de atender cada facultativo 530 cartillas a, como dicía antes, atender a 800. Esa é a cuestión, non? Que por cuestións económicas eliminas un posto de traballo, eliminas un médico e, de paso, porque sería imposible facer de outra maneira, impídese que a xente de Castro poida consultar ali no seu pobo, non?
feito, ademais, un peche, como tamén dicía antes, con premeditación e alevosía, non? En canto viron calquer tipo de movimento, xa non esperaron máis e pecharon a súa porta. Volvo a dicir o mesmo que dixen antes. É unha decisión política, neste caso do Sergas, unha decisión política da Xunta de Galicia, que toma a decisión de, por cuestións económicas exclusivamente, pechar ter un médico menos. Xa parece que a estas horas xa empezan a confundir a linguaxe. Ten razón aquel que dicía, perdonen a paréntesis, que a partir da hora e media xa non controlamos ben as reunións, e por menos a min pasa neso. Bueno, pois unha decisión política que ao ter un médico menos obrigas a cerrar un consultorio, non? Obrigando a toda esta xente moi maior, xente do rural, a xente con moi baixos ingresos, a ter que usar taxis e outros medios de transporte que, lóxicamente, son custosos para os seus ingresos, para poder desplazarse ou ter que desplazarse a outra vila. E logo, para nós é moi importante, e queremos deixar constancia delo, que creemos que é un primeiro paso dunha estrategia máis ambiciosa, por así dicir, do Sergas. Eu, dende logo, se fora do Sabiñao e Correlos, se fora de Bretoño a Pastoriza, se fora de Lousada e Guntín, de Seuana e Folgoso, de San Román e Doiras, de Rubián e Bóveda, e seguramente cada algún par de lugares máis que hai dentro dun mesmo concello, estaría moi preocupado. Porque veremos nos próximos meses, se isto non lle poñemos remedio, como se empezan a cerrar consultorios en moitos concellos, ao mesmo tempo que se amortizan prazas de médicos neste caso, non? Estaría moi preocupado, e de logo que se poñan sobre aviso, porque o que lles pasa aos veciños e veciñas do Castro en Carballedo vai pasar moi próximamente a moitos veciños e veciñas da provincia. E como estamos estas horas, non vou dicir nada máis, eu creo que a cousa está clara, a ver se entre todos, ou cun puxe que demos desde aquí, se puidera ser de forma unánime, consigamos reverter esta decisión que é a todas luces injusta da Xunta de Galicia. Compartindo a intervención do voceiro do Bloque Nacionalista Galego, sendo unha moción conxunta, reservámonos para o seguinte turno. Señor Partido Popular. Pois moi brevemente, anunciando o noso voto favorable a esta iniciativa e suscribindo tamén as palabras que no pleno da Corporación de Carballedo se dixeron por todos, nomeadamente, permitídeme que cito o alcalde, un alcalde que leva asumindo esa responsabilidade, pois nada menos que 32 anos, así que algo coñece, e algo coñece, non? Sin desmerecer, evidentemente, volvendo a utilizar os mesmos argumentos que usamos na moción que afectaba ao Concello de Portomarín, cando rematou o debate, en un encontro saudando os padres, alguén propoñía que, a medida que iba pasando o tempo, como había menos nenos, e temos este problema demográfico, ao mellor había que plantearse reunificar colexios de varios concellos en un solo, non? Iso era unha proposta que se facía de maneira constructiva aí fora, despois do debate, en donde tanto a representante do Partido Socialista de Portomarín como a mesma compañeira deputada asentían como unha medida que podría ser positiva para a calidade educativa. Poño este exemplo sin cambiar, por suposto, o sentido do voto e sin trasladar a nosa responsabilidade do efecto, como dixen, suscribindo o que se dixo no pleno de Carballedo, para decir con que fragilidade, con que bueno, pois non sei que palabra decir, porque non se me malinterprete, pero isto pasou aí 10 minutos aí fora. Faigamos un acordo todas as forzas políticas por traer máis xente aos nosos povos, por combatir o reto demográfico, que iso evitaría estas circunstancias seguramente, e peleemos dende logo conxuntamente para que isto nunca sexa un debate, que teñamos que pedir que amplíen o centro de saúde porque invertimos a tendencia demográfica. Algo moi complicado, pero, dende logo, se nos unimos, pode estar máis cerca de conquerilo. Dende logo, vai por Carballedo e polos usuarios deste consultorio, pero tamén vai a ese exercicio de coherencia, de que rápido cambiamos de argumento en función do que nos interesa. Minutos, Menega, por exemplo. Aquí pasa un pouquiño igual que
que pasaba coas políticas de xénero. Non hai que dicilo, senón que hai que actuar en consecuencia para evitar que isto pase, non? Non se poden, insisto, aplicar políticas economicistas, que é injusto, porque aínda que baixara o número de cartillas que pode haber, o número de usuarios do Sergas que pode haber en Carballedo, a realidade é que esas persoas son cada vez máis maiores e, por lo tanto, van a utilizar máis os servicios médicos, co cal non é argumentación. E non é tampouco xusto que se usen as mesmas ratios en Carballedo que se poden usar en Outeiro de Rei, por exemplo, no meu concello, para poñer un exemplo, ou en Lugo. Cada zona, cada comarca, cada concello ten as súas características e hai que usar ratios distintas. Non se pode usar a mesma vara de medir para todos. E hai que discriminar positivamente. Non vale dicir que apostamos polo rural e depois sacar un médico, porque é o que está facendo aquí. Non é que se peche un consultorio, quero que quede claro, é que saca un médico de Carballedo, con todo o que eso conleva, porque non só se concentran en Carballedo todo o que é atención médica, senón que aumenta case un 50% o número de persoas que vai ter que atender cada médico. Esa é a clave da cuestión, non? E logo aquí subyace un debate que creo que hai que dar, non? Eu, teño, non sei, para ben ou para mal, teño a costumbre de ter amigos en todos os lados e que pensan de todas formas, non? E teño un moi bon amigo que, ademais, ten un cargo no Sergas importante e discutíamos en Boaliz porque el decía ou mantiña que cando unha persoa decide vivir nun sitio que ten que ser consecuente cas consecuencias que lle ten vivir nese sitio. Eu parece unha auténtica barbaridade. É que é unha barbaridade. É dicir, un servicio universal ten que ser para todos, vivas donde vivas. E que ese razonamento é o que nos leva precisamente que non quede ninguén no rural. Con esa filosofía só quedarán habitadas as 7 cidades. E o resto será unha reserva natural para que veñan os madrileños a tirar cacahuetes por aí, que non vai quedar outra cousa. É dicir, temos que ser coherentes, de verdad. Se queremos en defender o rural, temos que gastar diñeiro negro. E se, dixémolo antes, eu non me importa volverlo a dicir. Póñese sempre, podía poñer outros moitos. Se hai que retrasar o AVE un ano, retrásase. Pero non deixemos, por exemplo, neste caso do Carballedo sin médico. É priorizar, facer política non é priorizar. É así, non? Pois, por favor, tomemos as decisións que haxa que tomar e non revertamos estas cousas, e, neste caso, o Partido Popular, porque a quen lle toca estar gobernando neste momento nesas responsabilidades, non diría igual aos outros, señan coherentes co que votan. E, por favor, presionen os seus dirixentes ou quen corresponda para que non pasen estas cousas. Ustedes son de Lugo. Non vale de nada aquí levantar a mão e votar unha cousa se depois eso non defenden hasta as últimas consecuencias donde sexa necesario. Donde sexa necesario. Porque senón non vale de nada, de verdad. Eu, de logo, agradezo esa boa vontade, estou convencido que hasta vostedes, igual que o alcalde de Carballedo, lle gustaría que eso non pasara. Pero hai que ir un pouco máis alado que a un lle gustaría, e actuar en consecuencia. E, a fin de contas, nos partidos políticos, todos sabemos como funcionan, e os que están arriba tamén teñen que facer o que lle mandan os de abaixo moitas veces, cando eso é razonable e son maioría. Co cal actúen en consecuencia non permiten estas cousas. Pilar. Pois, moi brevemente, sin entrar en detalles, non se dixo exactamente o que a señora Candia acaba de afirmar, pero, bueno, ese non é o motivo do debate desta moción. Esta moción, ao igual que a de Portomarín, o que nos ven a amosar é que nesta legislatura do rural, da que presume tanto o señor Feijóo e o Partido Popular, vostedes veñen aquí a non quedar mal cos veciños da provincia ou, en todo caso, cos seus alcaldes, que creo que é o que máis os motiva para votar a favor destas propostas, pero logo, tal e como dixo Ramiro, tamén fora, non lles fan caso aí arriba. E ese problema teñeno vostedes. Se non son capaces de facer oír os problemas desta provincia, se non son capaces de facer oír os problemas desta provincia aos responsables que gobernan na Xunta de Galicia, cando vostedes son partícipes e comparten os problemas que se traen a este pleno, evidentemente teñen un problema, un serio problema de credibilidade coas persoas que o representan na Xunta de Galicia. Para nós, a gravidade de todo isto é a merma da prestación de servizos no medio rural. Antes falábamos de educación, agora falábamos de sanidade. Vostedes tratan as persoas como meros números e esa é a mensaxe que teñen que facer chegar arriba. Decirles que as persoas que viven no rural son nin máis nin menos que eso, persoas. Non son números e non se lles poden aplicar as matemáticas directamente. Hai que ter en conta outra serie de condicionantes. Eu creo que a educación e a sanidade son dous servicios básicos. Penso tamén que vostedes comparten isto con nós e máis alá de votar
a favor desta moción e facer este xeneroso brindis, pois eu o que lles pediría é que trasladen todo isto a onde corresponde para que se tomen en serio as propostas que veñen a este pleno. Ademais, sábeno moito mellor que a min, en Carballedo teñen un amplo respaldo electoral. Polo tanto, tamén teñen certa obriga a maiores, si cabe, con esta poboación. Moitas gracias. 3 minutos, Partido Popular. No fondo, cando se escoitan os argumentos que esgrimen neste segundo turno, un quédase ca sensación que realmente ustedes traen as mocións a ver se o PP vota en contra, porque así xa teñen o discurso para dicirlle o PP fai, o PP di, o PP tal. Bueno, entón, se votamos en contra, abróncannos, se votamos a favor, abróncannos. Entón, en definitiva, nunca actuamos ben, nunca actuamos ben. Gracias a Dios que me fale a deputada de Cultura, ahora creo que xa non é de Cultura tampouco, de legitimidade, de credibilidade, cando precisamente, antes de facer unha reflexión, hai que mirarse no espello. En primer lugar, vostede non está nin legitimada para falar de credibilidade de onde ven. Vostede ahora fixo un papel importante, pois con compañeira de Portomarín, en defendendo os padres, que apoiamos, agora fai de Carballedo, indudable que está na súa comarca, pero vostede representa un porcentaxe dun concello de Antas pouco representativo, respetado e respetable, pero matemáticamente pouco representativo, respetadísimo. Punto número 1, que me poña usted lecios de legitimidade. Pero é que non foi tampouco respetada a súa legitimidade aquí. Mire usted onde empezou, quen defendeu os orzamentos hoxe. Pois aí está atrás, e está a punto de salir pola porta. Así que teña moito cuidado, con humildade, e polos médicos de Carballedo, polos servicios educativos, faiga un debate constructivo en asunto o que estamos hoxe debatindo. Non lle poña leccións a naide, porque hai xente que nos pode dar leccións con humildade, pero probablemente non sexa vostede a máis indicada para chamarlle a atención a ninguén nos dous aspectos que tocou. E cando temos, ademais, anunciado un voto favorable e son preto das 5 da tarde e queremos mandar un mensaxe construtivo, pois non provoque, porque realmente non lle vai a conducir a nada. E o máis importante de todo iso, como lle dixen en orzamentos, é que a xente nos escoite falando de maneira constructiva, en positivo. Entón, esta iniciativa, que non sei se é do BNG ou é do Partido Socialista ou é dos dous, ten o apoio de todos os deputados que representan como o Partido vexo que Popular. do tema non fala nada, vamos pasar á votación, que me parece que é o máis razonable, así aí ahora mesmo. Creo que hai unanimidade, non? Vale, bien, pues mire que rápido acabamos. Seguinte punto.